Gustaríame que vise o que temos en Caldas por medio ambiente, se quere traio hasta un vaso para que poida servir, e incluso facéndome eco das reivindicacións de Galiza Nova destes días, unhas gafas de mergullo para que veña con nós a mergullarse nun coro. Así interrompía o acto de sinatura do Peixón de Caldas o voceiro do BNG local. Manuel Fariña criticaba que a visita de Ángeles Vázquez non fora para tratar a situación do Umia. Porque como está visto que vimos aquí e non facemos ningún anuncio importante sobre o que é o principal problema de Caldas, que non é o Peixón neste momento, é un río completamente verde, quería saber se nos vai a decir algo sobre isto. Tras a intervención do nacionalista, a conselleira reclamáballe que volver ao seu sitio. Tamén aseguraba que todos os ríos galegos están presentes na Xunta e insistía na importancia do Peixón para a vila. Eu agradeceríalle que tomara vostede asento, porque creo que a nivel institucional debémolo de facer ben. E eu diríalle que Caldas está presente na Xunta de Galicia, igual que poden estar todos os ríos galegos. Efectivamente, hai 2 semanas que eu asumín a responsabilidade que me encomendou o presidente da Xunta de Galicia e será un tema a tratar como calquer outro dos temas. Foi o alcalde que puxo fin á discusión. Para Juan Manuel Rei, a intervención do edil nacionalista foi humillante. Pillando a iglesia chea porque outros a enchen, ter discurso é algo que probablemente non che corresponde. Independentemente que co que dis do río tes razón, pero non se pode abusar da situación. A ti pareceche que isto, é unha machada importante. A edad protéxese, pero é que mañán, nos medios, un feito importantísimo para o desenvolvemento do pobo vai quedar tapado por unha bravuconada túa. Oye, pois tu eches 5 minutos de gloria, a verdad, e podes te colgar a medalla, pero moitos de nós sentímonos humillados por esta situación. Juan Manuel Rei afeoulle a Manuel Fariña que desviara a atención dos medios do acto central, máis aínda cando a situación do río Umia íase tratar nun encontro privado coa conselleira o que estaban citados tras a sinatura.